Creo que se abandonou moito do traballo iniciado en protocolos e en experiencias de coordinación dos distintos ámbitos. E creo que se abandonou non intencionadamente, non porque non deran resultado, senón porque efectivamente se sufriu recortes importantes nos servizos públicos e nos profesionais e tuveron que dedicarse a atender as urxencias e a carga asistencial inmediata de urxencia. E entón, pois, bueno, hai moito menos tempo, moito menos capacidade, moito menos persoas profesionais que podan dedicar tempo á coordinación e a facer protocolos integrados. Eu abogaría e me encantaría que o futuro, e non un futuro moi lonxano, exista un tratamento interdisciplinar, unha coordinación elevada xa antes de acudir á vía judicial, que desde o ensino, como di o Pacto de Estado, o di estritamente, a prevención e a detención son as grandes armas contra todo este tipo de violencia, especialmente a familiar, que é que se dedica precisamente o Pacto de Estado. Por iso é moi importante que a atención primaria, servicio de urxencias, pediatría, xinecoloxía, ensino, todos os niveles previos podan ter capacidade de detectar e poder paliar sin necesidade de chegar a unha denuncia.